Somos os nenos de 5 anos do cruceiro de Canido. Os queremos enseñar as árbores de noso cole. Hola, Elena, como se chama a árbore de que imos a falar? A vereira. Hola, Aaron, onde está a veleira? Ai, no noso cole, a veleira. E onde está? El patio de primaria. No campo, verdade? Onde está? Pegadiña atrás de todo, a verja ou onde está? Allí al fondo. Ali ao fondo, moi ben. Hola, Candela, como é a veleira? Que tamaño che parece a ti que ten esa árbore? Pequeno. E máis non é tan grande como outras, non, que vimos. Cales serán máis grandes que a veleira? A carballo. O carballo, por exemplo, ou a cerdeira, moi ben. E como é o talo da veleira? Tiene muchas ramas. Ten moitas ramas, verdad? Salen dende abaixo como se tuvera un montón de tallos. Sí. E como son? Son lisiños? Son lisos. Moi ben. Hola, Rodrigo, como é a folla da veleira? Acorazonada. Sí, que máis nos podes decir dela? Con piquiños. O borde non é liso, verdade? É con picos. Moi ben, e de que cor é? É verde. E no outono, de que cor se poñerá? Amarillo. Amarillo ou amarronado, cae no outono. Sí. E de folla? Perén non caduca entón. Caduca. Moi ben. Hola, Sofía, a veleira danos algún froito? Sí. E que froito nos dá? Como se chamaba? Ave? La. Ave, lá, moi ben. E que, un froito carnoso ou seco? Seco. Moi ben. E podemos comelo? Quen come as abelás? Algún animal ou poden comelas as persoas as abelás? As persoas. E ti podes comer abelás? No. Por que? Porque soy alérgica. Ah, bueno, moi ben. Hai que ter coidado, verdade, cos froitos secos. Moi ben. Hola, Teo. Sabes que podemos facer coa madeira da abeleira? Sí. E que podemos facer? Herramientas. Ah, o mango, non? Das ferramentas. Sí. Moi ben. E que máis? Cestos. Coas ramas moi finiñas. Moi ben.